o gasto de aluguer de autobuses creo que está en 1.300.000. Bueno, Bombus é un emporio, vamos, esto no hai nin Dios que lle tosa. Porque realmente é un chantaje vil. O me lo pagas ou non lo hago, e se non o fago queda xente sin autobús. Pero tamén é certo que ningún partido, ni nadie se fixo eco dese problema, pois ese problema estaba aí e leva moitos anos. Retrasos, autobuses que se paraban e nos baixaban porque non podían funcionar, autobuses que ardían de pronto. Horarios mal organizados, líneas mal organizadas, pero un traballador que bota 8, 9, 10 horas dentro dun autobús, que estea a 40 grados dentro dun autobús sin aire acondicionado, ese é inhumano. Que se resolve isto de uma vez é com a nova concessão, a ver se isto vai para diante, é o que todos esperamos. Entón a municipalización, eu creo que ese sono que temos todos de que se municipalice, primeiro é importante, voluntade política. E ahora mesmo os grupos que están no goberno non están todos de acordo con esa alternativa. Nunca nos quixo recibir, nunca tivemos unha reunión con Bugallo, nunca.